Este é o camiño que me leva a San Antón, un camiñiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a San Antón, un camiñiño cheo de pedras e de amor. Hai un cruceiro ali. Bos días. Un café grande e unha palmeira de chocolate, miro. Sempre comendo atrapalladas. Por que non probas o almorzo ecolóxico Pereira? Seguro que é un invento teu. Non, gracias. De invento nada, pastrán. O almorzo ecolóxico Pereira é unha armoniosa mistura de alimentos 100% naturais acabados de recoller, sen colorantes nin conservantes. E ti desde cando és tan ecoloxista? Desde sempre. Eu fui un home moi concienciado sempre, E hoxe non sei como, de repente veume a inseminación. A inspiración? Si, estas cousas cando veñen todas xuntas. Xa. É seguro que é natural? A inseminación. O almorzo ecolóxico? Claro, é todo do noso campo e da nosa horta. En fin, se todo tan natural non haberá perigo, non crees, Mónica? Ata agora o señor Pereira non che contou mentira ningunha. Ven todo do campo, da horta, da terra en xeral. Daquela vou no probar, veña. Así me gusta, Tutiño. Ala. Este é o camiño que me leva a San Antón, un camiño cheo de... Pero, esta galdrallada é verde. É a cor das leiras e dos bosques. E isto negro? Os incendios forestais, xa sabes, hai moito criminal polos montes. Cheira un pouco a cedo, non? Iso son as vitaminas, home. Pero isto é un noso, pero isto que tes un trapalleiro. Ata ten ferro e todo, pero non dices que era natural. Pois claro, todos os ingredientes foron recollidos directamente da terra, con estas manciñas. O malo é que os apañou na terra do vertedoiro do lixo. Tía calar, Bertorella. Isto é un escándalo. Impresentable, estafador. Pero ti que distes? Pero que barullo é este? Se andamos con meldrocadas a estas horas da mañá. Eu son así, madrugador. Olimpia, este degenerado case me envelena. Que che dixen de facer por calladas, miro? Xa estás tirando lixo esa cousa. Sodes unha panda de inconscientes. Con actitudes como esas, o home está a destruir o planeta. Sí, pero algúns destruen máis que outros. Non oíste os sabios dicir na tele que había que reciclar? Referiríanse ao seu cerebro. Aquí tes tuto. Canto che debo? Non é nada, Tutiño. Estás convidado, polas molestias. Gracias, Olimpia. Millor vou no tomar na terraza, lonxe deste monstro da ecoloxía. Ollo co que diz Olimpia, zangamoinas. Non é mi agraciada, pero é da familia. Non falaba de Olimpia. Aquí o único monstro é un becho con bigote. E por riba métese coa miña nai, camándola. A ver se aquí teño un minuto de paz. Bos días, quiosqueiro. Home, Antón. Sei que se che pegaron as sabas para variar, Hai que descansar, Tuto. Non vivir pro traballo como a ti. Non perdes de vista o negocio nin para almorzar, É por non ter diante o teu cuñado. Hoxe case me mata co seu almorzo ecolóxico. Sinto, Tuto, pero non cho podo creer. Desconfías da miña palabra? Non, o que non podo creer é que aínda quede alguén tan parvo como para picar coas ideas de Miro. Hai que andar desperto pola vida, Tutiño. Esta sí que é boa. Inda por riba de madrugar teño que andar desperto. Podesme poñer un café ben grande e unha dúcia de churros? Podo, sí. E ti podelos pagar, Furuncho? A pregunta ofende, cuñado. Claro que non, pero unha muller como Olimpia non deixará o seu culmán sen almorzo. Anda, quítateme dai, trapalleiro. Gracias, prima. Bos días, trae un sobre. É para mí do Pereira, non si? Pois saiu, quero dicir, emigrou. Non, morreu. Como que morreu? Si, marchou dar un paseo e foise animando e chegou a Argentina. E ali devorouno un elefante. Así que se ves entregarlle unha factura ou unha denuncia non vai poder ser. Iso que dis non ten sentido, Miro. E cando ten a morte, non somos nadiña. Ala, problema solucionado. Pero que... Nin pero nin pera, pelandrán, a repartir a Rusia, que ali hai moito comunista. A carta é para Olimpia. E por que non o diseches antes? A ver se a meten no caldeiro dunha vez. Pois dalle a carta, dalle. E se resiste, avísame, que vou pola escopeta. Moitas gracias. A ver. Desculpa, Aí está. Gracias. Hasta logo. Que? Unha carta do alcalde. A ver. Estimada amiga, quero expresarlle o máis profundo agradecemento e afecto pola colaboración do seu establecemento nas obras sociais e culturais do Concello. O Bar Suízo e vostede son un exemplo para todos os veciños. Atentamente, o excelentísimo señor alcalde.
É que ten que agradecer ao alcalde a ti, la Berca. Olimpia colabora sempre que pode nas campañas do Concello. Eu tamén vou a ese acto no que dan canapés e a mí non me felicitan. Falamos da campaña de limpeza, do donativo para as festas, da axuda para o comedor da xente necesitada. É unha muller solidaria. Pero que dis, lagarta? Eu sempre vexo rodeada de xente. Solidaria, bandallo, non solitaria. Pois eu tamén colaboro nunha chea de trapalladas desas e a min ni me dan as gracias. En que colabora vostede? Pois, por exemplo, na campaña contra a obesidade infantil. En que? Pero non te acordas dos rapaces do instituto que atendín o mes pasado? Se os intoxicou a todos. Botaron 3 semanas con diarrea. Adelgazaron, non. O caso é non darlle mérito que eu fago. Anda, traballe un pouco e deixa de marear, queres? Ai, que injustiza. Esquecerme deste xeito, con todo o que levo feito por esta vila. Gracias a min, por exemplo, hai un colexio novo. Por que lle prendiches lume o vello? O que eu dicía, mona. Se non chego a prenderlle lume o vello, non farían un novo. E nin sequera lle puxeron o meu nome, eses desagradecidos. Preferiron poñerlle o dese futbolista Asunsao. O instituto chamase Castelao e non é un futbolista. Peor aínda, nin sequera é futbolista. Es un incomprendido, miro. E todo porque vivimos nunha sociedade sen cultura e sen valores. Oxalá vivise noutra época. Sí, para apreciarte a ti, tería que ser na época de Cromañón, por exemplo. E ti crees que ali habría moita xente como a min? Seguro. Con menos pelos nas orellas e cada. E a calar, Conguito. Bos días a todos. Hola, padre. Estivo de marcha onte. Non me extrañaría. Con eses divertidos cos que se xunta agora. Que di estará ben? Non disimule, anda con cada elemento, non traballa ningún. E andan todo o día por aí, veña, a tomar pastillas. Pero se son xubilados, miro. Como se chamen? Eu de tribus urbanas non entendo. Levei un grupo de xubilados a Lugo, E aproveitou para deixaros ali, para que non lle desen a lata, pillaban. Que? Se non o critico, home. Pero para outra vez avise, se ten 2 prazas libres. Fomos de excursión a Lugo, por certo. Unha excursión estupenda. Ui, sería emocionantísimo, non, padre? Pois sí, visitamos a catedral e a muralla. Eu para ver croios vellos, abóndame con este bar. E non quedaron a comer, porque ali comes estupendamente. Un lacón con grelos. Impresionante. E visitamos tamén a fábrica de sargadelos. E mirade que maravilla trouxe. Que chulada, tío. Sí, é unha maravilla. Para ver figuras o mellor e ver a Liga de Campións pola tele. Serán ignorantes. Non lles faga caso, padre. E contenos da excursión. Sí, pois a volta pasamos por unha fábrica de embutidos. E mirade. Fixeron chourizos cos xubilados. Miro, queres deixar de dicir burradas? Anda, colle uns poucos, Olimpia. Están para chupar os dedos. Pois vou coller 2 para Raqueliña. Nótase que a parroquia está rica, reverencio? Sí, moito chorar, pero la con grelos, cerámica, chourizos de xubilado. Pero de que falades? A parroquia non pagou nada. Eu, menos aínda. Como? Non dicía que roubar era pecado, cangallo? A excursión pagou na toda a fábrica de embutidos. E deronlles eses chourizos así pola cara bonita? Polo gusto de axudar aos demais. Que pasa? Ti nunca tiveches ganas de facer algo polos teus semellantes? Iso é imposible. Onde vai atopar ese seres semellantes a él? Pois podía predicar co exemplo, padre. Por que non nos dá un par de chourizos para merendar? Estes son meus. Moi ben, parruliña, así se fala. Que? Despois de tanta broma, agora sí, Pois nada. Veña, imos ao cole. Por malos. Chamalle parvo o cura. Como se colla o tío, Pois eu penso seguirlle os pasos. Baste facer párroco a estas alturas. Home, sentir sinto algo. Unha inquietude por aquí dentro. Serán gases. Volviches a almorzar fabada. É que non quedaban galletas. Hola. Hola, señora Carmen. Mamaíña, que milagre. Ves traballar? Veño do Concello. Fun recoller a caixa que nos dá o alcalde aos maiores. Pero é un pouco pequena para ti, non? Tranquila, que xa che cambio por unha da túa medida. Serás brután. Esas caixas traen os agasallos para as persoas da terceira idade. Repártelas todos os anos. Xa. Poñei un café, señora Carmen. Sí, ponmo. Carallo para os xubilados. Ademais de excursións, regaliños do Concello. Serán trampalladas, cuñado, mira. Mira por aquí, ves? Un bonobús. A ver isto. Vale por unha sesión de manicura, cortesía do Salón de Beleza Miriam. Ui, a manicura. Como se non chegase con lavar as mans unha vez ao ano. Mira por aquí. Que piseira máis Unha axenda. Saca máis. A ver. E isto? Que?
Carallo, ¿Eh? carallo, cuñado, vaya móvil, Sí, señor, con cámara de fotos, vídeo, conexión a internet. Mira.